Imaxina, un día no que o patio do colexio transfórmase nun continente enteiro. Imaxina que podes mergullarte no fondo do mar Atlántico. Bailar en Brasil, explorar a Patagonia ou viaxar polas montañas do Perú. Ese día é o 4 de xuño, ás 11 da mañá. Chega o gran evento do ano, no Ceipas Covas Meaño. O noso proxecto documental integrado Cruzamos. Cada alumna preparou unha aventura sobre América e agora toca compartila. Non quedes na casa, ven para escoitar e participar e sobre todo, disfrutar. O 4 de xuño, ás 11 da mañá, agardámoste no Ceipas Covas Meaño. Non o perdas!